anda moito, e se vas moi cerca dunha batea con que levantas as lanchas e teñe moito caballaje, non podes ver a persona, non sei. Se vas polo medio do mar, sí, sueles ver ao lexo, son lanchas altas, a ver, poden pasar igual a un barco que tampouco ten que ser unha cousa improvista de un que sale, outro que ten que ir moi cerca da batea. Unha fatal coincidencia que non rematou en traxedia por pouco. Así definen o accidente deste mércores na costa de Cambados, en que unha lancha de case 10 metros e medio de eslora e 900 cabalos de potencia lle pasou por riba literalmente a esta adorna de madeira de remos, que nin sequera chega á metade de tamaño. Pénsase que nin a viron, porque efectivamente foi nunha zona de bateas. O ferido, un mariñeiro de 71 anos, xubilado do Grove, está no Montecelo, está grave e non recorda nada. Capitanía Marítima xa remitiu o informe á Fiscalía. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste 14 de maio, festividade da Ascensión en Santiago. O xuízo polo parricedio de Muros chega a un momento clave. Trátase de determinar, a través das probas, se o autor confeso do crime actuou en defensa propia baixo os efectos de sustancias estupefacientes ou se todo respondeu a un plan preconcibido. Son os argumentos da defensa e da acusación particular, respectivamente. Atravesó el ojo, atravesó el canal auditivo y se alojó en las cervicales. Y debió de tocar alguna parte del cerebro tal y fue lo que le provocó la muerte. Despois de varios días gozando en Aguiño de prezos moi elevados para a navalla e a ameixa, a toxina obrigounos tamén a pechar. Notaron para ben no peto os peches de outras zonas marisqueiras, tanto da Ría da Arousa como de Pontevedra e Vigo, pero agora tiveron que cambiar de plan se ir o percebe, aínda que as capturas non van compensar a perda de bivalvos. Tuvemos que tirar dun recurso do percebe, tuvemos que modificar a línea que estaba nos topes, porque os topes eran 5 kilos por percebeira, tuvemos que baixalo a 3, oferta-demanda, por non xuntarnos con moito percebe na lonxa. E, bueno, estes episodios, cando veñen, cóllenos a todos un pouco fora de xogo. O campo de fútbol improvisado en que se converten moitas prazas no tempo de lecer dos nenos está a xerar queixas en Cangas. Os comerciantes de dúas prazas céntricas, as de Méndez Núñez e o Eirado do Sinal, queixanse de que os rapaces usan as portas das súas tendas como porterías de fútbol. Falan de danos e de molestias a eles e aos seus clientes. A persiana baixa e unha nena, pois así, era porteira. Aquí, claro, na miña persiana, entonces sabe que a Ginsa lle dicen, pero isto que é? Pero, fuera todo. Entonces marcharonse todos, pero era un grupo bastante bueno. Tienes que tener la puerta cerrada, porque nuestras paredes son porterías. Y no estamos hablando de niños de 6 años, 7, 8, que también los hay de 10, 11, 12. Y entonces los balonazos son de un nivel que si te cogen con un balón, pues te van a hacer daño. O camioneiro que faleceu onte na autovía das Rías Baixas non tiña ITV da cabeza tractor ao día. O home de 50 anos e veciño de Cualedro faleceu ao precipitarse o baleiro dende o viaduto onde tivo o accidente co camión que conducía. A Garda Civil non determina se saiu polo seu propio pé da cabina ou despedido ou non levar o cinto posto. O que sí tamén foi determinante cun grao alto de mala sorte é o quedar a porta do condutor pendurada do precipicio. Tamén houbo mala sorte no accidente marítimo en fronte de Cambados. Todo apunta a un descoido por parte dos tripulantes da lancha rápida, un barco de gran potencia que levou por diante a pequena dorna. O mariñeiro que ia a bordo non lembra nada. Foi como David contra Goliat, pero venceu o xigante. Unha lancha de case 10 metros e medio de eslora de 900 cabalos como esta que están a ver, capaz de acadar os 60 nos de velocidade, en fronte unha adorna de madeira a remos que nin lle chega a metade en tamaño e moito menos en potencia. Anda moito, e se vas moi cerca dunha batea con que levantas as lanchas e teñe moito caballaje, non podes ver a persona, non sei. Se vas polo medio do mar, sí, sueles ver ao lexo. Nin a viron porque efectivamente foi nunha zona de bateas, engancharona pola popa seca por culpa do sol. Un accidente, un descoido con consecuencias graves. Por iso, a Capitanía Marítima xa remitiu o informe á Fiscalía. Tuvo que ser unha cousa de salir ao mellor dunha batea e vir a lancha e non lle dá tempo a nada.
O ferido, un mariñeiro de 71 anos xubilado do Grove, está no Montecelo. Está grave, non recordo o que pasou. Teñen a licencia de pesca para ir solamente teñen un tope de pescar a un par de kilos. A bordo do outro barco do Potente, o patrón tamén do Grove e o armador do barco, un home de Madrid que atraca na Toxa, un tándem habitual. Que tiene los pisos, pero no tiene la autorización para sacar un barco a la mar. Entonces tienen ya todos los años contratados a una persona, no a otras, de un año para otro, y esa persona es quien los lleva para aquí, para allí, para donde el dueño del barco diga. Pasa sobre todo no verán en temporada alta de turismo e de pouco traballo no mar. As lanchas que vayan e que veñen os ricos alá na Toxa, pues contratan patróns para dovalas. Non ten o mellor título do patrón, entonces contratan a xente de aquí do Grove para que lle leva a lancha. Además que saben máis sitios para pescar. Neste caso, segundo confirman no Club Náutico, ambos teñen o título e unha ampla experiencia. O club lamentou o accidente con consecuencias que puideron ser fatais. O xuízo polo parricidio de Muros entra xa no seu treito final, hoxe con probas periciais logo das declaracións destes días pasados. Un procedemento con xurado popular en que o acusado se mantén moi tranquilo en todo momento, Reyes, malia que o investigan por matar o seu propio pai. Sí, acúsano de matar a machadazos a seu pai e enfróntase a unha pena de 23 anos de cadea. Nestas 4 xornadas que van do xuízo, amósase impasible, apenas mira cara as testemunhas, e iso que algunhas eran familiares, e mantén unha actitude aparentemente fría. De feito, na sala está tamén a súa nai, seguindo a vista atentamente, e tamén evita en todo momento mirar para ela. De feito, non reaccionou nin sequera onte cando na sala se exhibiron varias fotografías do seu pai xa falecido, tombado no chan sobre un charco de sangue. Cuando llegamos, pues el paciente estaba fuera en el portal, fumando un pitillo. Nos comenta lo mismo, que entraron unos hombres en su piso, que la habían cogido, le hicieron una herida con un cuchillo y que habían matado a su padre con un machete. Describió a los agresores, a uno de los agresores, de la misma manera varias veces. Le preguntamos si los conocía y dijo que sí, aunque nos dijo que no, que mejor que no supiésemos nada. Nos dio a entender de que su padre estaba metido en problemas, pero estaba tranquilo y calmado. É a médica de urxencias do PAC de Muros que atendeu o acusado en abril do 2023 no mesmo lugar dos feitos. Outra facultativa de urxencias do Chus, que tamén recoñeceu o investigado, explicou que na analítica que lle realizaron non apareceron tóxicos. Esta analítica de sangre es absolutamente precisa, ¿verdad? Es decir, si aquí pone que no hay tóxicos y no hay nada, no los hay. No, o sea, se pincha por parte de mis compañeros de enfermería y se manda al laboratorio como con todos los pacientes. Unhas declaracións que desmontarían a versión que deu o procesado o primeiro día do xuízo. Fui a la cocina junto a mi padre y empecé a discutir yo con él. Y me lanzó un tajazo en la cara. Un tajazo en la cara y yo pues no me acuerdo muy bien porque estaba colocado y pues acabé peleándome con él y hasta que, bueno, acabé con él. O seu abogado insiste en que actuou en lexítima defensa. En todo lamentable, porque é unha situación moi lamentable, que houve unha causa e unha agresión previa e creo que isto quedou sobradamente acreditado. Nesta cuarta sesión do xuízo, médicos do Instituto Nacional de Toxicoloxía manifestaron que a vítima no momento de falecer estaba afectado por cannabis, cocaína e alcohol e que tiña minguada a súa capacidade en todos os sentidos. A máis, precisaron que nas súas prendas non atoparon ningún desgarro. O xuízo continúa mañá. O xulgado decretou prisións sen fianza para os 3 homes detidos polo que a policía finalmente determinou que foi a detención ilegal dun home de Vigo que apareceu ferido a principios da semana nun dos accesos á autovía do Morrazo. A policía daba conta onte á tarde da detención destas 3 persoas que pasaron a disposición xudicial horas despois. Atribúenlle cargos de detención ilegal e lesións. Foi a mesma víctima que lles explicou aos asientes que o secuestraran o domingo 3 homes en Vigo, na Praza América, xunto a unha muller, afirmou que mallaron nel e o botaron logo por un terraplén. O home de 36 anos e residente habitual de albergues dera datos do coche. Con ese relato, a policía investigou e primeiro localizou a muller, sa e salva en Vigo, e logo identificou e detivo os supostos autores da detención ilegal, agora en prisión. Segundo a policía,
O móvil da agresión está relacionado cunha suposta débeda económica. Un incendio calcinou en Lugo 2 colectores de lixo e afectou a fachada dun edificio. A Policía Local investiga a orixe do incendio. Unha patrulla e un axente fora de servizo controlaron as lapas ata a chegada dos bombeiros. Foi na rúa Escultora Sorei onde as lapas queimaron 2 depósitos de residuos, un deles de envases de plástico. Acordaron tamén o edificio número 9. Deixaron pegada na fachada e racharon varias ventás e danaron a matrícula dun turismo estacionado na rúa. O Seprona busca o autor dun disparo que acabou coa vida dunha gatiña no concello ourensán de Boborás. Os donos do animal atoparon a malferida e as radiografías que lle fixeron na veterinaria revelaron que fora vítima dun disparo cunha escopeta de balotes. Raquel recíbenos con Chloe en brazos, a irmá de Meli, a gatiña que faleceu a pasada fin de semana vítima dun disparo. El sábado a la noche, cuando llegamos de trabajar, nos la encontramos enfrente de puerta de casa gritando, y cuando la cargamos para ver qué pasaba ya vimos que tenía el ojito deshecho. Al principio pensamos que era que algún coche le había pegado, tal, que subiera a carretera, no suele hacerlo, y al final pues se llevó al hospital. Foi na clínica veterinaria onde descubriron o que pasara. As radiografías amosan un balote aloxado nas cervicais. Atravesó el ojo, atravesó el canal auditivo y se alojó en las cervicales. Y debió de tocar alguna parte del cerebro tal y fue lo que le provocó la muerte. Inmediatamente puxeron unha denuncia na Garda Civil que se desplazou ata a vivenda para iniciar a investigación da que se fará cargo Seprona. Queremos evitar que vuelva a pasar y si hay la suerte y la gente nos ayuda, estamos pidiendo ayuda para difusión y todo eso, si se puede encontrar al culpable que pague. No, nunca sabes y también no puedes sospechar de nadie porque también es tirar balas al aire sin saber. Entonces denunciamos a la Guardia Civil y a Seprona y que ellos busquen al culpable. A casa desta parella semella un santuario animal, ademais de cans e gatos, teñen cabalos, galiñas, cabras... Coli, vas. Coli, para el outro lado. Están desolados co acontecido e decidiron darlle visibilidade para evitar que se repita, xa que non é a primeira vez que ocorre. Según nos comentaron hace poco una señora, también le pasó lo mismo, no murió el gato, pero igual tenía un balín en la cabeza. Y después le desapareció otro de sus gatos, según nos comentaron, pero bueno, no sabemos exactamente cómo fue todo. Instaláronse aquí tras a pandemia buscando tranquilidade e contacto coa natureza e lamentan a crueldade de quen realizou o disparo. Comerciantes de dúas prazas céntricas de Cangas queixanse de que os rapaces usen as portas das súas tendas como porterías de fútbol. Son as prazas de Méndez Núñez e o Eirado do Sinal. Os comerciantes din estar fartos e que chegan que ter a pechar as portas dos seus establecementos. Son dúas das prazas máis acolledoras e céntricas de Cangas con varias terrazas, a Méndez Núñez e o Eirado do Sinal. Pero os seus comerciantes e tamén hostaleiros tremen os días de bo tempo e cando os rapaces saen dos colexios e tamén as fins de semana. Unha dúcia de nenos de preto de 10 anos adoita a xogar o fútbol aquí empregando as portas dos establecementos como porterías. E meu marido, o móvil quedoume na tenda. Entonces eran sobre as 10 ou así, viñen, bueno, é que ademais a persiana baixa e unha nena, pois así, era porteira. Aquí, na tua... Claro, na miña persiana, entonces sabe, que a Ginsa lle dicen, pero isto que é? Espera, fuera todo. Entonces marcharonse todos, pero era un grupo bastante bueno. Coronilla, o sea, aquí en verano cualquier día por las tardes con que haga buen tiempo, tienes que tener la puerta cerrada, porque nuestras paredes son porterías. Y no estamos hablando de niños de 6 años, 7, 8, que también los hay de 10, 11, 12. Y entonces los balonazos son de un nivel que si te cogen con un balón, pues te van a hacer daño. Estamos un poquinho fartos, a verdad que isto é un chamamento para os pais, que por favor, que poñan da súa parte, porque así non podemos estar ni traballar. Claro. Nalgúnas ocasións producen danos e mesmo golpean a persoas. Xa nos fixemos un escrito, en este caso fixémono unha persona da hostelería que ahora xa non ten o bar, porque a él, bueno, un cliente, unha señora cunha copa na man, deron un balonazo e rompeulle a copa na man. Pois teño un letrero aí fora de madeira e algunha letra se caiu. Exactamente en agosto fixenlle fotos, eu teño no escaparate, bueno, pois un caballete con unhas fotos expostas, tiña unha especie de un lienzo grande onde expoño unhas fotos, e teño as fotos como do chupinazo que lle deron,
caíu todo iso hacia adiante. O que máis enerva a estes comerciantes é que hai unha gran pista polideportiva a escasos metros, pero ali non hai terrazas. Por iso chegaron a pensar en pedirlle ao Concello que proíba en multe xogar a pelota ou que promova unha zona de terrazas a carón da pista. O episodio de toxina obriga os mariscadores a mirar cara a outras especies. En Aguiño tiran cara ao Percebe, Dolores. Estamos na lonxa de Aguiño en plena poxa, tras días vendendo navallas e ameixas a prezos moi altos, máis propios do Nadal que deste mes de maio. O temor a que a toxina lipofílica afectara os seus bivalvos fíxose realidade e paralizou toda a actividade marisqueira. Hoxe só puideron sair o Percebe e aquí rulanse pouco máis de 200 kilos que non van a compensar as perdas que deixa esta toxina no sector. Os mariscadores de Aguiño comezaron a semana coa sospeita de que a toxina acabaría por afectarlle tamén os seus bancos de bivalvos e así foi. O peche da zona 1 no norte da Ría de Arousa proíbe as capturas de navallas e ameixas que nos últimos días venderan a prezos case de Nadal. O precio da navalla e ameixa estes días estaba bastante alto ou desorbitado, podemos dicir, no caso da babosa. O motivo era que tanto a Ría de Pontevedra, Vigo, como parte da Ría de Arousa, zona 2 e 3, se levaba unha semana vedada por toxina, cerrada por toxina. Entón, claro, as cofradías que tiñenos aberta, tiñenos produto, oferta e demanda, repito, disparouse. Estaba a babosa chegando aos 40 euros, e a rubia por riba dos 20, e a navalla estaba tamén por riba dos 20, algunha, e quedando o precio medio en 17 ou 18. Era un precio que, claro, fora de época e fora de precio. A situación obrigou a cambiar os plans e optaron por ir ao Percebe. A lonxa chegaron con algo máis de 200 kilos que se pagaron por riba dos 80 euros os máis caros. Tuvemos que modificar a línea que estaba nos topes, porque os topes eran 5 kilos por percebeira, tuvemos que baixalo a 3, oferta-demanda, por non xuntarnos con moito percebe na lonxa. E, bueno, estes episodios, cando veñen, cóllenos a todos un pouco fora de xogo, e temos que adaptar. A ría dentro din que está enferma, eu tamén o creo, pero bueno, hai moito menos de todo. Hai que buscar máis alternativas. Antes vivíamos, a meixa Percebe, pois mira, podías vivir. Agora a meixa Percebe, tens que machacalo moito. O bolsillo contelo bastante. Toxina esperamos que remita o antes posible. Hai que recordar que un episodio de toxina é un proceso natural, é un afloramento. Entón, claro, ojalá veñan os ventos do norte e nordeste para que nos limpe, porque claro, se non cambia, claro, venos máis toxina. O sur, a ver, todo depende da condición meteorológica e tamén da naturaleza, a verdade. Ata a chegada da refrixeración nos lugares de interior, o consumo de peixe limitábase a salazóns e salmoiras, ou produtos secos como o polvo ou o arenque. Os tempos mudaron e os produtos do mar chegan agora a calquera recuncho. Aínda así, é unha crenza extendida que no litoral se consome máis peixe ca no interior. Galicia é unha das comunidades españolas con maior consumo de peixe. Aínda así, somos, en xeral, de carne. Eu son de carne, e a min o peixe a pegarlle un tiro. Pero os gustos son individuais e cambiantes. Yo creo que la carne sigue siendo un poco el fuerte de los gustos gastronómicos de la población, pero sí, el pescado cada vez repunta un poco más. Pero consumo menos carne que consumía. Peixe non moito tampouco, pero bueno, máis que antes sí. Hai un século o consumo de peixe nos lugares do interior era limitado e restrinxíase ao litoral. Xa non hai eso de interior e de costa. Hoxe, gracias a Dios, a mercancía chega a todos lados e eso pasaba antiguamente. Hoxe a plaza é un sitio onde moita xente ven comprar, cada vez xente máis nova. Bueno, antes, efectivamente, o peixe de cercanía sempre estaba na costa, pero hoxe hai furgonetas e, gracias a Dios, traemos peixe todos os días da lonxa de Coruña, de Celeiro e de Burela. Non ten sentido, non? Gracias a Dios, bueno, no interior chegan as peixerías, hai peixerías en todos os sitios e incluso hai os vendedores ambulantes que chegan ao infinito, non? Eu creo que o 99% hoxe en día si come peixe ou come carne é por gusto, non é porque teña máis ou menos problema a hora de mercado. A chegada da refrixeración marcou a diferenza. No interior limitábanse a salazóns, salmoiras ou produtos do mar sometidos a proceso de secado.
Por iso as polbeiras de maisona eran no interior. O pulpo é outra cousa, aí xa falamos algo fora de serie. O consumo de peixe hoxe en día non ten por que ir ligado ao lugar de residencia. Opinións de todo tipo, pero séguese pensando que no interior predomina a carne. Aqui em Lugo, pelo menos, comemos mais carne que pescado, é. Na costa já se come mais pescado que em Lugo. Que sí, que pola proximidade comerase moito máis na zona de costa. Imagino que o 50% será, máis ou menos. Yo viví en Burela 1 año y medio y bueno, nosotros comíamos carne. Veo que aquí las personas de Lugo comen más pescado sin tener costa y sin embargo la gente de la aldea, porque estuve interna también y cuidé a una señora 6 meses, comía mucho pescado. Esa es mi experiencia. Peixe, carne, verduras ou legumes, o importante é manter unha dieta equilibrada. As previsións meteorolóxicas anticipaban unha baixada das temperaturas na segunda metade da semana e, sobre todo, no interior, toca recorrer outra vez a roupa de abrigo, Alberto. É que non queda outro que abrigarse a primeira hora da mañá. Hoxe a noite e a madrugada foi bastante fría. Tivemos as mínimas máis mínimas do presente mes de maio. Menos 2 graus tiveron en Manzaneda, menos 1,7 en Xares e apenas 3 graus na comarca de Monterrey, 4 en Alta Limia e 8 aquí na cidade. Todos aqueles que decidiron en Ourense apagar a calefacción no pasado mes de abril, cando as temperaturas pasaban dos 33-34 graus, agora teñen que prendela de novo, ou por máis manter na cama ou pixamas máis gordos. De cara a fin da semana parece que ven a choiva, pero siguen sendo moi mínimas. Aventúrase madrugadas moi frías no entorno dos 3-4 graus aquí na cidade para sábado e domingo. De feito, tuve que poñer un calefactor debaixo do escritorio para calentar as pernas porque tenía moito frío. Fai frío. Para ser mediados de maio, vai frío. Mantiña máis un pijama máis gordiño. Nós temos a individual e decidímoslo nós, prendela, pero porque a necesitamos, porque fixo frío. Como moito tuve que consultalo co marido, máis alá non. Un gran mural saúdanos dende hai uns días no Concello de Touro para poñer en valor o Camiño de Santiago o seu paso por esta localidade. É obra da artista internacional María Peña, Mapeco, que retratou unha peregrina en bicicleta con moita cor, con 3 brazos e con moita simboloxía. Se caen por Touro xa van ver, a imaxe non pasa desapercibida. É xa o punto de encontro. A min gustame moito como quedou a chica, moi natural. O tema preferido de moitos veciños e veciñas que foron, por dicilo de algún xeito, os xefes de obra. Desta obra artística e de gran tamaño. 3 días a semana que pasaba por aquí, xa non iba por ese lado, iba por ese porque cando salía a carretera vía como iba vindo, como estaba facendo a chica, e a verdade que quedou espectacular. Ala xa vin a Grúai. Cando pasabas por aquí, vías o que iban facendo. A min encántame os colores, incluso estuvemos falando con ela, super agradable, dixo que en Santiago tamén ten outro mural. Ela é María Peña, coñecida artísticamente como Mapeco, obetense residente en Francia e que chega a Touro cunha misión. Contánola por videoconferencia. Yo lo que me propuso fue trabajar a partir de la historia del camino de esa zona, que es un camino que por lo visto fundó un holandés y que después creó una guía sobre este camino, y a partir de entonces empezaron a llegar muchos peregrinos en bicicleta desde el norte de Europa, ¿no? Y pensé que al final quien piensa en hacer algo así, sobre todo si lo haces solo, quiere decir que estás en algún momento de alguna forma de búsqueda, ¿no? Unha busca con moita simboloxía, unha peregrina chama soberanamente a atención con 3 brazos. Tanto el brazo que viene de fuera, que se apoya sobre el hombro de la mujer, como ella misma que se ve que tiene 3 brazos, es como una representación de movimiento y de la gente que te acompaña, digamos. También es otro símbolo que se repite mucho, que repito mucho en mi obra por la simbología que tienen de volar, de libertad. Son flechas que además en el tatuaje aparecen en diferentes direcciones, en representación un poco eso de búsqueda también, que tiene que ver mucho con el camino, pero también con mi historia personal. Falando de historia persoal, ben podería parecer que, como nos dicía algún veciño, o mural é un autorretrato, porén, esa non era a intención. Una mujer que se pareciera más tipo nórdica, ¿no? del norte de Europa. Do norte de Europa ou se cadra do sur, senón que lle pregunten a esta peregrina francesa tamén en bicicleta.
She's wonderful and she looks like me, in fact. A mí, de feito. I'm her. Sexa como for o mural da peregrina de Touro, a espera de que atraia peregrinos en bicicleta, failles cando menos desvía a ollada para contemplala. As festas da Ascensión de Santiago celebran hoxe o seu día grande. Que ambiente se vive esta mañá nas rúas, Xoel? Pois Raúl, xa o podedes ver nesta céntrica Rúa do Franco, que está totalmente ateigada de xente. Moitos deles son veciños de Santiago ou de localidades próximas, pero hai tamén moitos visitantes e tamén peregrinos que chegaban hoxe ata o fin do seu camiño, sorprendidos precisamente polo bo ambiente, tamén pola cantidade de xente. Durante toda a mañá houve tempo para a música, da man dos concertos na Praza da Quintana, tamén a tradicional comparsa de cabezudos pola Zona Bella ou outras propostas como o mercado de gando no mercado de Amio. Propostas que van continuar tamén durante esta tarde, tamén durante a noite, por mencionar algúns deses concertos, por exemplo, o de Mondra ás 9 da noite na Praza da Quintana ou a actuación da Orquestra Marbella xa ás 10 tamén no Parque da Alameda. Por diante aínda quedan tamén varias xornadas ata este vindeiro domingo de festa, de troula, de celebración e tamén de tradición no marco destas festas da Ascensión, as festas máis picheleiras. Os que son de Compostela ou viven aquí, pero tamén estudantes e visitantes, gozan hoxe dun dos días máis especiais do ano, as festas da Ascensión, con eventos culturais e lúdicos e familias enteiras achegándose a todo tipo de actividades ao aire libre. Vímolo dende primeiras horas da mañá en Feira Cabalar de Amio, onde siguen acariñando a tradición do trato. Somos aficionados, a nena ten un cabalo que é dela, para ver un pouquiño que hai, máis divertirnos por aquí un pouco. Dile, Brisa, que le pasa, a ver. Que vai tener un potro. Teño fotos con meu pai, o sea, vendendo aparellos para cabalos, monturas e cousas desas. Yo soy Ramón Fernández, domador de caballos de aquí de Galicia, pues de toda la vida. Y nada, pues he traído esta yegua mansa montada con 8 años, una yegua preciosa. A festa emerxe dende calquera parte da cidade con picos máis altos onde as familias buscan os espectáculos infantís e a gran atracción da Noria. Cativos de todas as cidades agardan ansiosos con ilusión e certo temor a aparición dos cabezudos para comenzar a correr tras eles. Moitos nenos, sobre todo nenos, están esperando este día para ver os cabezudos, que son unha parte moi importante das festas, tanto de agora como do Apóstol. Pero bueno, para a xente de Compostela, casi son máis familiares estas festas da Ascensión. Pois iremos á Noria, que vimos a propósito por eso, logo vimos a ver os cabezudos e logo imos á casa o pulpo. De paseo, casi de paseo. Aos cacharros, bueno, es que están un pouco caros, pero si non, sí. O meu pai que toca nos cabezudos e tamén ver e sair cos cabezudos a bailar. Para nós é unha tradición e despois é correr por toda a zona bella detrás deles porque van a fume de carozo. E bueno, é un día moi bonito. Unhas festas que os santiagueses e os que veñen de fora viven con intensidade, como se fose o primeiro día. Milleiros de persoas acompañaron a Virxe de Fátima polas rúas de Ourense na procesión máis multitudinaria da provincia. Nunha carroza adornada con moreas de flores que lle ofrecen os fieis, a imaxe da Virxe saía da igrexa de Fátima contra as 11 da noite para procesionar ata a catedral, onde entra o fío da medianoite. Polo camiño, os fieis seguen a imaxe con candeas, mentres outros tiran pétalos dende os balcóns. Tamén se coñece como a procesión dos transistores, porque é o sistema que empregan os participantes para seguir as oracións. En Baio celebran hoxe o Día da Ciencia na Rúa, unha iniciativa do Instituto da Vila en que participan outros 7 centros educativos da contorna. Uns 500 alumnos e máis de medio cento de proxectos que amosan uns compañeiros a outros cun obxectivo ben claro: divulgar a importancia da ciencia. 8 centros educativos da Costa da Morte xúntanse hoxe en Baio arredor da ciencia en iniciativa do Instituto Maximino Romero de Lerma, que celebra estes días a súa Semana Cultural. Pois por primeira vez organizamos o Día da Ciencia na Rúa, que organizamos coa participación de varios centros de primaria, secundaria da contorna. O obxectivo teñeno ben claro: divulgar a importancia que ten a ciencia e compartir os traballos e experimentos que fan desde que comeza o curso escolar, moitos deles ao abeiro dos seus respectivos clubes de ciencia. Así que esta mañá medio milleiro de alumnos comparten neste pabillón o experimentado nestes últimos meses.
Os grandes protagonistas son os nenos porque son eles os que teñen que aprender eses experimentos que nós explicamos para logo eles, posteriormente, explicarlle ao resto dos seus compañeros dos outros centros. Esa é a gran idea. Facendo é como aprendes, mirando non chega. É unha xornada de convivencia e de demostracións porque esta mañá o que atoparon foi un paseo pola historia. Hai un paseo pola historia, como quen di, porque temos aquí desde proxectos de antes de Cristo, como pode ser o tornillo de Arquímedes, pasando por un outro experimento mítico de comezos do século XIX, que é o das esferas os hemisferios de Magdeburgo, que é un experimento do Baleiro, pero tamén temos da eclipse solar, temos unha estación meteorolóxica, temos unha casa domótica, temos cousas de inteligencia artificial, que eso xa é o futuro. Son máis de medio cento de proxectos, entre eles, por exemplo, esta pasta de dentes de elefante. E o que vamos a facer vai ser mezclar unha sustancia que se chama peróxido de hidrógeno con outra que se chama ioduro de potasio. E iso provoca unha reacción e sale como unha espuma que parece pasta de dentes, así que como é moi grande chamaselle pasta de dentes de elefante. Ou este levitador ultrasónico. Pois consiste en que hai unhas ondas que son como mini altavoces que fan forma de curva e pois se pasa unha bolita de polispam fai que levite. Un día da ciencia na rúa en que descubrimos grandes experimentos da mans destes aprendices e quen sabe se algún día recoñeceremos neles algún prestixioso científico que continúe con estes experimentos. A Feira do Libro de Lugo celebra este ano o seu 40 aniversario e xa abriu as súas portas na Praza Maior. Ata o Día das Letras Galegas haberá medio cento de actividades para todos os públicos, como presentacións de obras, contacontos, teatro faladoiros e, por suposto, sinaturas de libros por parte dos seus autores. Un total de 16 postos de librerías de todo o país concorren á Feira do Libro de Lugo, que celebra 40 anos de historia. O encargado de inaugurala foi o escritor lucense Lois Pérez, que no seu pregón chamou a lle dar apoio á literatura galega. As feiras do libro deben supoñer un empurrón para que as crianzas, as nenas e os nenos, a mocidade, lean, aprendan a nosa lingua e poidamos, sair desta situación que nos preocupa a todas e todos, non? Non foi o único autor presente na feira. Entre os que asinan exemplares das súas obras encontrase o escritor de Friol, Francisco Narla. Sempre hai que andar cos libreiros, é un placer estar con eles. Eu estarei varios días firmando en todas as feiras de Galiza e voume turnando para darlle cariño a todos os libreiros. Ademais de libros, na feira tamén se van presentar cómics. É o caso da última novela gráfica de Miguel Fernández sobre a Vía König. O bo das presentacións dos cómics respecto ao das novelas, por exemplo, é que normalmente está o debuxante aparte dunha asignatura fai un pequeno debuxo adicado e personalizado. Entre asinaturas e presentacións das obras, faladoiros, contacontos ou recitais, a feira acolle medio cento de actividades para todos os públicos, con libros para todas as idades. Estamos bastante especializados en libros de nenos. Gústanos moitísimo libros, sobre todo que teñan algo pedagógico. Axuda as actividades que se fan, as presentacións, sí, é unha feira que trae bastante xente. A verdade é que un justo porque hai un 10% de desconto, eu non sabía, acabo de descubrilo, e ver as actividades tamén, un pouco, participar un pouco delas. Vimos normalmente todos os anos, é unha boa oportunidade, sempre está un poquinho máis de desconto. Solemos coller os libros das librerías que imos normalmente. Pero, tamén vemos un pouco que hai, outras cousas que sacan especificamente para días como hoxe. A feira permanecerá aberta ata o domingo, coincidindo coa celebración do Día das Letras Galegas, dedicado este ano a Begoña Caamaño. A estrada que une Miño con Perves vai seguir cortada durante o verán debido á complexidade das obras que se teñen que acometer. Lembremos que en marzo un treito da vía fundiu por mor dun corremento de terra. Dende a Deputación da Coruña, titular da estrada, sinalan que a prioridade é garantir a seguridade. Case 2 meses e medio leva pechado este treito da estrada que comunica Miño con Perves. A casa de Ana e Santiago está xusto no punto onde a principios de marzo se rexistrou o corremento de terra que provocou o afundimento da calzada. Resulta que comenzaron prontas obras, porque a proposta que teñen é unha obra criminal. O corremento tamén desprazou varios metros a casa doutro veciño situada sobre a praia.
Tras o estudo xeotécnico realizado pola Deputación da Coruña, titular da estrada, está previsto acometer a construción de 26 columnas de 30 metros de altura para estabilizar o noiro. Eso, espero que lo hagan. Yo tengo paciencia, un año más o menos voy a esperar la paciencia a ver si se me acaba. Aunque me ocasiona trastornos el rodeo que tengo que hacer para ir a Miño. Teño que dar a volta por la praia de Perves, entón chegar hasta Bermaño, baixarse pola torre, pero bueno, son inconvenientes que ten que haber. A complexidade da obra obrigará a manter o corte da estrada todo o verán nunha zona costeira de gran actividade turística, entre os afectados un camping. Tenían un aparcamiento privado y no lo pueden utilizar y era donde ponían el segundo coche que traían los S. Y entonces está preocupado el propietario del camping. Estamos a expectativa, pero eu creo que vai ser todo un problema para nós, porque ahora mismo hai tráfico por aí por esas carreteras que son moi estreitas, pero no verán esto vaya a ser una locura. O sea, porque la gente llega hasta aquí, además el otro día ya con follones de gente de fuera que no entienden que esté cortada la carretera, o sea, va a estar complicado. Se tendrán que poner carteles más grandes el ayuntamiento. O peche manterase ata a execución das obras de estabilización do talude, unhas obras que se estima superarán o 1.200.000 euros. Así rematamos o Galicia Noticias deste xoves. Quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal, hoxe en directo dende Santiago, no Día Grande das Festas da Ascensión. Grazas pola compaña e moi boas tardes.